Sintonía, fica coa bola, xa están por aquí con nos Antón Vieites, Anso Tato, la compañeiros, que tal, boas noites? Que tal, Pedro Toni, boas noites? Que tal a volta á normalidade, facer un fica coa bola? Desde a casa. Desde a bueno, dende a casa damos por feito, non? Bueno, que dende a casa. Dende onde queiran. Exactamente. Bueno, tamén a semana pasada foi de onde quixeron, Dende Italia. Que nos obrigamos a ir, Pasáchelo ben ao final, non? Pasámolo moi ben. As dúas cousas teñen a súa parte positiva, Estar nunha cafetería con Baleato está ben, pero bueno, estar na casa tamén está moi ben, non hai problema ningún tampouco. Nada, a semana que ven outra vez de viaxe. Sí, a onde? Ti és capaz, que ti estás todavía viaxando, Sí, o gallao, pero non, a semana que ven, pois mira, de viaxe a casa, que é Semana Santa xa ao fin. Bueno, a Semana Santa é a seguinte, Bueno, pero o Antón o xoves, claro, xa vai esa mentalidade juvenil de que esa, universitaria aínda, a mentalidade universitaria de que xa comeza a Semana Santa, vale, pode ser. Veña, a ver, que destacamos esta semana, que temas aportades que nos traedes por aí? Pois hoxe temos connosco a culpable, entre aspas, de que se fale do Atlético Arteixo semana tras semana polos cartéis de presentación dos seus partidos nesta época tan de redes sociais na que os equipos buscan un pouco pois a viralidade cos seus contidos, a originalidade nos deseños de Rebeca Facal chaman moito a atención, así que coido que bonito tamén é xusto poñerlle cara e voz a persoa que está detrás de que o Arteixo sexa un dos equipos pois máis famosos da terceira galega en Twitter, sobre todo porque creo que é un mundo pois algo complicado, non? No que é algo complicado facerse un oco e creo que Rebeca polo que está facendo pois merece darse a coñecer un pouco tamén. Rebeca Facal, que tal? Boas noites. Hola, que tal? Boas noites. Que honra, cantos piropos. Moitas gracias por tanto piropo. Estás conseguindo que se fale máis do Atlético Arteixo polos cartéis que polo que está facendo no terreo de xogo, Bueno, eso non sei se é bo ou malo, a verdad. Para ti é bo, porque o teu traballo estás facendo ben, me imagino. Non. Sí, por suposto que sí, pasa que bueno, claro, valía a pena que se falara tamén do seu traballo, non? Seguro que ao final de temporada sí, espero que sí, vaya. Gusta o fútbol ou cando che chamaron do Atlético Arteixo foi como dicindo, como vou meter neste mundo que eu non sei e non me gusta? Eu era presidenta do Baio o ano pasado. Home, presidenta do Baio, entón, pois, estás ben vinculado ao fútbol, entón. Sí, eu levo 12 anos na directiva, o sea, que na directiva do club, do Baio. Estes últimos tocoume de presidenta. Bueno, Arteixo veu, pois aí, por aí, cando collín o club como presidenta, apareceu Arteixo, entonces compaginei os dous. Pero sí, me gustame moito o fútbol. Bueno, gustábame máis do que me gusta, tamén é verdad, pero sí, gustame moito. Sache dicir eu que antes nas redes sociais eu vía moito máis o Baio, non sei se porque ti agora non estás de presidenta que o equipo baixou aí informativamente tamén. A ver, este ano non están levando as redes moito asiduamente, sabes? Poñen os resultados e así, pero non lle deron moito peso. Sí, o ano pasado, claro, eu dáballe moito porque aparte o Baio é o meu equipo, entonces claro, como eu era presidenta e non me poñía filtro ninguén, pois veña, todo o que se me ocurría valía. Teño un especial cariño ao Baio porque teño uns amigos de Baio, os Miñones, que son de Baio. Ai, sí. Sí, eu son moi amigo de Ismael, entón é un equipo que lle teño moito cariño ao Baio, e mira, non sabía que eras tía presidenta. Pois mira, que boa entrevista que boa entrevista que conseguiche esos Antón Ganso, mira que ben. Pasa de factura dobre. A ver, unha cousa que ia comentar. Eu cando vin outro día este último cartazo o do partido ante a Arousa, dice, non sei se é un pouco arriscado demais, porque dicían, a ver se o Arousa non o van a tomar ben. Sí, é o medo que tiña eu tamén, e de feito moitas veces pasan un filtro e dinme, eso non o poñas, porque as cousas que se me ocurren suelen ser así un pouco bravas ao principio. Entonces, desta vez preguntei e dixeronme, non, dalle pa diante, dixen, que cousa tan rara, pero non vou desaproveitar a ocasión. Entonces, nada, publiqueino e sabía que iba a ter controversia, pero bueno, ao final tampouco nos estamos metendo con ninguén, eso é unha realidade, apareciu ali, é unha actualidade que non a inventamos nós, o objetivo era que a xente vise o cartel e se animase a vir ao fútbol, así que ahora os que non veñen é porque non queren, o objetivo de comunicación está cumplido, pero bueno, sí que é verdad que pode tomarse como polémico, pero vamos, que me parece xa darlle moitas voltas, porque en ningún momento te metes co club por eso, nin nada. Porque non ves porque non mira o cartel, e o cartel pois fai un xogo co narco submarino que se atopou en Arousa hai un par de semanas, non? E fai un poqueno ese xogo. Hai que dicir que o Arousa tomou moi ben porque rapidamente respondeu nas súas redes sociais e con moi botono, non?
Claro, a ver, é que ao final eu creo que o fútbol e a vida en general hai que tomala un pouco con humor, porque senón, a ver, que pode sacalas a puntilla a todo nesta vida, non podemos estar sempre enfadados, sempre ofendidos, sempre, a ver, apareciu isto, pois xa está, sabes, tampouco, bueno, que vas facer, non? Eu creo que vivimos nunha sociedade, sobre todo nas redes, que todos estamos enfadados, e tamén houve xente que comentou mal e todo, e diste, bueno, a ver, eu sinto moito que teñas unha vida tan pobre que teñas que ofenderte por isto, pero en realidad, a ver, neste caso non me parece ofensivo. Así como outras ideas que tuve e non me deixaron publicar eran un pouco máis ofensivas, Sí. esta non me parece... Tens que facer un book coas ofensivas que non se deixaron publicar logo, porque ese vai Ai, vender máis seguramente logo ese. Eso puxeno onte, bueno, empecé con Instagram personal para estas cousas. Bueno, falaban nunha noticia, dice, non, que nun cartel me metín con Abel Caballero. Eso non é verdad, porque non me deixaron, pero feito estaba. Entón publiquei nas redes, dixen eu, mira, non se publicou, pero o cartel estaba feito era este. E teño máis. A xente pediume que publicara, e dixen eu, pois venga, sí, vamos publicar. E vou buscar o Instagram tamén de Rebeca Facal, que pode estar divertido, entón. Veña, entón, Ganso, tes a vosa disposición a Rebeca. Pois eu precisamente tiña o deses cartéis da censura, do filtro, tiña un de Amancio Ortega que tamén vin que subiras a Instagram, que e tamén o de Abel Caballero, co de Very Welcome Everybody Here. Non sei eso, como é ese proceso de censura, se ti lle ofreces Orteixo varios cartéis, eles son os que din, bueno, mellor este non nos metemos moito, outros non, ainda que xa comentaches un pouco, e tamén falabas ti do Baio, 2 cartéis que se viralizaron o ano pasado foi o de churras, pero que Baio é, e un tamén que involucraba a Pepe Domingo Castaño. Non sei con cal te quedarías de todos os que fixeches en total. Buf, non sei que dicirche. É que depende, teño cariño dividido en función do resultado tamén, dixo, ai que ben tuve ese partido que ganamos. Outros, pois non. Pero igual fui o de Pepe Domingo Castaño porque pola repercusión que tuvo, porque ao final durante os partidos, durante a xornada do domingo falaban do Baio, era increíble porque dicían, estaban falando do Liverpool e dicían, abrimos conexión, como vai o Baio? Era como, isto é increíble, isto é surrealista. Eso, bueno, subir ás redes do Baio porque era surrealista que Pepe Domingo Castaño tuvera preguntando polo Baio ás 5 da tarde un domingo, o sea, era unha cousa, entón eu ese teñolle moito cariño, a verdad. A ver, eu creo que ese pode ser dos meus favoritos. Eu creo que sí. Bueno, non sei, é que teño varios, pero ese pode ser. No Baio tuve varios que tamén me gustaban, porque, bueno, por exemplo, nun contra o Soneira, pois era o derbi, puxéramos a Homer Simpson e o veciño, a Flanders, e bueno, era rollo, pase o que pase, seguiremos sendo veciños. Ese tamén tuvo moita repercusión e todo. E tamén, bueno, fora viral. Pero, claro, é que aí é diferente porque xa dixo, aí o que se nos ocurría iba pa diante porque ninguén me poñía filtro. No Arteixo agradezo telo, porque creo que algunha vez me metería nun problema. No Arteixo é como, a ver, este domingo toca o Arzúa, que vos parece se facemos? É unha burrada, e din, buf, por aí non vayas. Entonces a veces pois xa non a fago. Outras veces digo, parece unha idea, vou na facer, e presento ya feita e dime, perdéchelo tempo porque eso non se pode publicar, e bueno, pois nada, quería velo así. Pero é Josito sempre que me dá para atrás, o sea que tiran de orellas a Josito. E nada, eso, eu a veces pregunto con tempo, pregunto o lunes xa, a ver, este domingo que? E a veces a verdade é que non se me ocurre nada hasta o viernes, e o viernes diste, bueno, hai que facer algo, aínda que sea un pouco polémico, con tal de que este cartel teña repercusión porque imos tarde, o sea, ten que facerse viral, sí ou sí, como o caso de Jacome, por exemplo. Antón. Sí, que tal, Rebeca? Bueno, primeiro de nada, dicirche que sen fica que agora necesitamos un deseño, xa sabemos con quen falar. E a miña pregunta é un pouco de onde xurde esta paixón polos deseños, co fútbol, mesturalo todo, cando empezas e como foi ese proceso en particular sobre o noso fútbol e os deseños? A ver, cando empezo non o sei. Eu, é que claro, cando empecé a estudiar, bueno, fixen publicidade e relacións públicas, e cando empecé a estudiar non existía esta figura de community manager aínda. Entonces, claro, pouco a pouco fui como que fun asumindo eso na vida laboral e vivo desto. En realidad eu vivo das redes, son community manager de empresas serias, refiérome, non só de coña. Pero claro, eu sí que a verdad que sempre dixo moitas burradas, gústame moito dicir tonterías, eu que sei, xa así ser feliz destas cousas. Entonces, pois cando estaba no Baio, eu son un pouco friki do Leganés, gústame moito a comunicación do Leganés, dos carteles que fai e todo, é unha pasada. Sí. Entonces, claro, eu estaba no Baio, traballo desto, e gústame o Leganés, e dixo eu, pois mira, tampouco me costa nada facer un cartel así. Entonces, pois,
eu que sei, empecé a facer carteles así pola coña, bueno, pois que fui gustando, e apareciu o Arteixo, bueno, a ver, que fui así, fui a vida que fui levándome por ese camiño. Pero tamén teño que dicir que non son sempre ideas miñas, eu sempre quero preguntarlle pois, ao resto da directiva ou ao resto de compañeiros, en plan, que se vos ocurre de tal rival? E sempre teñen unha historia. Pois ese rival pasou no ano pasado tal cousa, dixo, ai mira, faise como unha tormenta de ideas, eu que sei, depende do partido moitas veces, pero quero dicir que non é mérito meu solo, a parte técnica vale, pero a parte de ideas, pois eu que sei, sempre me gusta que todo o mundo axude, sabes? Do Vallo Arteixo a seguir subindo, mellor acabas da primeira división, por diante do Leganés incluso. Que non é xa moito nivel, Eso non dis que non, imagínate que te chama por cercanía o Depor, non estaría mal. Sí, pero bueno, aí tamén vas ter moitos haters, porque con tanta afición poste moito máis. Eso... pero ter haters é positivo tamén, ten as súas cousas boas. O importante é que falen dun aínda que sexa mal. Sí, a ver, eu neste caso, claro, eu son a tope de humor, pero eu sei que hai xente que non se toma a vida con tanto humor, entonces sí que hai xente que di isto non é serio ou cousas así, que pode pasar no Deportivo ou en calquer sitio, que che digan, se te dedicaras a traballar, e diste, bueno, claro. É que gustar ao 100% non se pode. Non se pode. Pero sí que hai ese debate. Sí que hai ese debate entre Celta e Depor de que din que a xente di que o CM do Celta se pasa un pouco coas coñas de Twitter e que o CM do Depor é demasiado serio para Twitter. Entón sí que hai un pouco ese debate de cando te estás pasando en redes sociais. É que eu creo que os clubs de fútbol en general son bastante serios, o sea, tiran a ter unha comunicación moi rancia, que dixo, Dios mío, é fútbol, non te podes tomar a vida tan institucionalmente, non eres un club de fútbol. É que ao final, bueno, eu creo, por exemplo, o Leganés cae ben porque é así, porque descenden a fancho un cartel ríndose de que descenderon e dis tipo, mira, que ben, non? Creo que é necesario que apareza xente como Rebeca que un pouco pois lle quite un poquiño de toda a seriedade de todo o que hai ao redor do fútbol e que hai moitas cousas ademais e que sobre todo que o objetivo dun comité manager é chegar a moita xente que o toma moi ben. Xa, pero ben vedes como funcionan os clubes en canto a comunicación en global. Sí. Teño pouca esperanza nese sentido. Hai moitos medos. Por eso, hai moitos medos. Abrir o carrete. Efectivamente. Teño poucas esperanzas nese sentido, Pois veremos, nós o que queríamos hoxe congratularnos e felicitar a Rebeca polos cartéis que está realizando con Atlético Arteixo, que nos gustan moito, que nos parecen maravillosos. Moitas grazas por estar con nós, Rebeca, xogando o contraataque no Fica coa bola. Moitísimas gracias a vos. E nada, eu, se me seguides no Instagram e tendes ideas para futuros carteles, eu agradezo vos, Participamos do brainstorming nós tamén. Unha aperta. Sí, por favor. Unha aperta, Rebeca. Grazas. As verbas de Rebeca Facala. Falouse moito do cartel esta semana, que é verdade que o cartel pagaba pena. Veña, a ver, imos co futbolístico. Partidos que destacades esta fin de semana. Primeiro ti, Anxo. Pois eu vou destacar na terceira o Somozas Barco, principalmente porque xa levamos moitas semanas falando dos famosos arrastres e a loita por evitar o descenso nesas últimas 5 xornadas pois vai ser apaixonante e os dous, en maior medida o Barco, que por certo é penúltimo cando aquí houbo xente que o colocou en playoff ao principio da tempada, precisan a vitoria como lo comer. É campeón, Anxo, campeón tamén. En fin, que os hai que sacar aquela grabación porque eu creo que perdín donde tiña apuntado, Non sei. Hai que sacar a grabación, hai que recuperar. Habrá que facer unha visitiña por aí ao arquivo. Seguindo coa loita por evitar o descenso, temos un Friol Sárdoma na segunda federación femenina, os dous equipos metidos na pelexa por eludir o descenso xunto co Interrías, que é o único equipo galego que nesta categoría ocupa os postos da queima. O Friol, que ven de lograr a súa primeira vitoria no 2023, logo dun tempo moi convulso nos despachos, con moitas saídas de xogadoras, e o Sárdoma, que está a un só punto de evitar o descenso, así que pois é un partido vital tamén para ambas. Antón. Sí, pois é unha terceira, destaco o partido no Couto entre a Unión Deportiva Ourense e a Unión Deportiva Paio Sacos. Do Couto 37 puntos quintos nese playoff de ascenso e veñen logo dese triunfo no derbi regional no Barco. Pola contra, o equipo de Diego Armando García, que leva 6 vitorias nos últimos 8 partidos, están con 30 puntos e na pelexa por absolutamente todo, porque está tan igualada a terceira que gañas 2 partidos estás arriba e perdes 2 estás abaixo. Na preferente,
viaxo cara ao sur e destaco o Ribadumia Xuvenil de Ponteareas. O equipo local sexto a 8 puntos desa terceira praza, na que está o Atios con 48 puntos, mentras tanto, os rapaces dun Lino Estevez, que cumpliu esta semana, por certo, 100 partidos no banco do equipo de Ponteareas, son cuartos a un puntiño desa terceira praza e levan 6 encontros en perder. Veña, imos coa quiniela. Como foi a semana pasada? A ver, primeiro, como quedamos? Pois di Antón que é unha milagre. Eu non creo tal, pero bueno, gañei eu con 9 acertos, Antón 8 e lamentable o contraataque con 3. Pero gañaches quedei a a un punto xornada? da xeral. Non, a xornada. Non, quedei a un punto da xeral. A xeral empataron 3 persoas con Ainda segues en branco na xornada esta temporada. Exactamente, sí, exactamente. sí, Sí, Nos pero tres bueno, pero nomás. gañei a particular. Iso digo eu. Eu creo que os tres acertei no Sí, eu que eu xa aspiro a non acertar ningún a partir de agora. É máis difícil iso que acertar todos. Veña, imos. Dispara primeiro quen No, o importante que responde. Pero primeiro. responde Toni. Veña, pois Cartagena-Lugo. Cartaxena-Lugo. Xa empezamos. 1-1, Bueno, tristemente. Córdoba Racing de Ferrol. Córdoba Racing. Empate. Rayo Majadahonda Pontevedra. 2. Depor Celta B, Pedro. Empate. Bergan Burgos Promesas. 1. Coruxo Ourense Clube de Fútbol. Empate. Arenteiro Marino do Luanco. 1. Torrelavega Compos. 2. Lugo B Langreo. Veña. 1. Racing Vilalbés Alondras. Empate. Atlético Arteixo Arousa. 1. Toma. U de Ourense, U de Paiosaco. 1. Betanzos As Pontes. A tortilla, Toni, a tortilla. Veña, 1, ala. Ribadumia Xuvenil de Ponteareas. Empate. E rematamos co Friol Sárdoma. Friol O Sárdoma. meu pai é Sárdoma. Pois 1-1. Xa estamos. Xa estamos. Veña, compañeros, pechamos Eu aquí. puxen todo uns, Pechamos aquí o Fica coa bola. Unha aperta ata a próxima semana.